Ante a actual situación que alberga Ribeira coa moción de censura, estás a dar un panorama controversial. E na rúa hai unha postura que predomina con fervor o descontento. A moción de censura é o tema que está a protagonizar as conversacións no municipio de Ribeira. Dende o momento no que se anunciou esta decisión, saíron as autoridades implicadas a dar diversas declaracións e explicacións ante o acontecido. Pero o panorama non se frea aí, xa que a veciñanza ten a súa propia opinión. E moitos mostran descontento ante como se deron as cousas, a pesar de que era algo previsible. Mira, todos son iguales. Por moitos que se xunten, todos son iguales. Así que fajan o que lle dé a gana. Polo o que diximos nós, eso non vai arriba. Entonces, que máis dá que... Bueno, pois era previsible desde fai uns meses. Moitos incumplimientos baixo o meu punto de vista da Xunta con respecto a Ribeira, temas comprometidos como a da residencia de ancianos que non se cumpliron e que é de prever que misteriosamente se desbloqueen rapidamente co novo goberno, curiosamente do PP. Desde logo, curiosamente del PP. Home, non me parece moi ético cando un alcalde o collen é por algo, cando quede elixido por algo. Pero bueno, eu esperaría, supoño que tendría que esperar a que el terminara o seu mandato e dai que decidirá a cidadanía, porque non todo o mundo está xogando cos votos das persoas, penso, no meu entender. Pois mira, pareceme indignante esta moción de censura, sobre todo non entendo que haxa unha moción de censura sin un motivo real. Non entendo que un partido que no 2023 denunciaba presións por parte dun partido político en concreto que ahora mismo esas presións xa non existan ou xa non importen e cambie de bando. Moitos coinciden nunha mesma postura. O actual goberno estaba cumprindo coas expectativas e a veciñanza estaba conforme. Hai quen afirma que arremetían contra o actual alcalde dende o primeiro momento. É que non lle deron tempo, non lle deron oportunidades. Todos foron encima del. Entonces, o pobre, que vai a facer? Hombre, yo sí. Además era una persona agradable, yo traté con él y me dijo que él lo tenía para lo que quisiera. Le dije que había unas piedras levantadas al día siguiente donde vivía yo. Mandó a los que tienen ellos, las levantaron, pues las pusieron bien. Yo no tengo nada que... A mí me cumplió lo que me dijo. Al día siguiente estaban los obreros aquí. Home, a mí me parecía que este alcalde, este chavalito que o estaba facendo bastante ben, sinceramente. Para muestra está os anteriores aquí, o paradero, isto é de vergonza, isto había que meter a xente na cárcel. Quen diseñou a dársena esta. Con todo, tamén se pensa que o goberno de Ribeira viviu unha situación na que o boicot foi o protagonista indiscutible en temas como que sacudiu na tempada das festas, algo que a sociedade non lle sorprende, así como tampouco fai o que pasou cos concelleiros do PDDI. Sí que eso me parece, non sei, a verdade que me parece un pouco surrealista, no tempos que estamos, e aparte algo dixeron que fora que salira polas festas de Ribeira, algo aí, e a verdade que non sei, pero bueno, me parece surrealista. Cando hai un alcalde que ten que estar os anos que ten que estar, punto, se acabou. Despois na nova aquel, oye, xa os votantes faceremos o que debemos de facer, pero non así. En todos os sitios e lugares a alternancia boa, e que o PP levaba demasiados anos, precisábase un pouquiño de abrir portas e ventanas, pero sí que a impresión clara é que se boicoteou totalmente por parte da Xunta, incluso no tema das festas do verán, que levaban, non sei se 30 anos no mesmo lugar sin ningún tipo de problemas, e de repente empezaron os problemas co cambio de goberno. Era previsible, porque non é o primer sitio onde acontece algo así. Non me sorprende nada, non. E despois as cousas que pasan na política cada vez sorpréndeme menos. Entre a cidadanía tamén hai unha postura rechamante. Destacan que co novo goberno pode chegar a darse a situación na que se comecen a desbloquear actuacións actualmente paralizadas. E iso non sería unha casualidade. O que si espero é que a poboación de Ribeira sexa suficientemente intelixente como para darse conta que se entra unha nova alcaldía,
e se comezan a desbloquear cousas que estuveron paralizadas como os médicos, como que xa non haxa de repente, sorprendentemente, problemas a hora de poñer as atraccións das festas no malecón, que si no suposto caso de que se desbloquee a creación dunha residencia nova, que non se pense que é porque quen entra agora de novo que fan unha xestión maravillosa, senón que se planteen tamén a posibilidade de que quen estaba antes puxaronlle moitas trabas, puxaronlle moi complicado, simplemente porque por parte da Xunta non eran os que calzaban o mesmo pé. Todos os temas pendentes desbloquearánse rapidamente, o sea, a residencia poñerase a primeira pedra en 15 días ou pouco máis, o polígono industrial desbloquearase, o reforma ao novo centro de saúde tamén misteriosamente acelerará, irá todo moi rápido para que nas próximas eleccións podan vender eso. Do mismo xeito que é moi previsible que nas próximas eleccións os 4 concelleiros do PBBI pasen a formar parte da lista do PP. Nada novo. Xa habería que recordar como entrou Ruiz á alcaldía mediante un pacto en contra do seu propio partido nese momento CDS co PP daquela época. Por ende, tamén están os que opinan que esta moción resultará en algo positivo para a cidade de Ribeira, xa que a desconformidade co actual goberno móstrase latente. Creo que pode ser un buen cambio. Para Ribeira, creo que pode ser un bo cambio. Claro, para Ribeira sí, porque el que estaba no podemos... Non teño nada en contra del, pero... No. Ribeira ben como está ahora mesmo, non. Bueno, como contento non estaba moito. Penso que había cousas que facer, vense á vista que está un pouco estropeado todas as cousas por aí, e as que fan pois tal, despois as que tiñan pendientes cambiaron de idea. Penso que podía ser millor. Pero bueno, a ver, as maioría hai que respetalas. Se varios se poñen de acordo para facelo, pois que ben. Pero sempre que fagan as cousas, cada un ten o seu parecer, non? Que duda cabe. Pero se chegas a un acordo é para gobernar dunha maneira. A moción de censura en Ribeira está a xerar intensas divisións entre a veciñanza. O tempo será o encargado de xulgar se esta decisión política traerá consigo os tan agardados cambios ou, pola contra, se aumentará a frustración dunha cidadanía xa tocada polo descontento. O que parece claro é que, sexa cal sexa o desenlace, a moción de censura non deixa indiferente a ninguén.